Bueno, moi bo día a todos e a todas. Moitas grazas por asistir a esta rolda de prensa, máis as xornalistas que nos siguen polo streaming. Hoxe veño a presentar unha proposta que levaremos ao pleno de mañán, debatirase no pleno ordinario de mañán, e trátase dunha modificación de varias ordenanzas fiscais para implementar exencións e bonificacións en tasas municipais, en recibos de servizos que son básicos e esenciais e que poden ser bonificados. Estou a falar concretamente do recibo de suministración da auga e o servizo de recollida de liso. En concreto, propoñemos que se modifiquen as ordenanzas fiscais 3.14, que é a tasa polo saneamento e depuración da auga, e a tasa 3.15, que é a de suministración e conservación de contadores da auga, para incluir novas exencións. E, por outro lado, tamén, que se devolvan os recibos xa cobrados da recollida do servizo de recollida de liso. Consideramos que ante a grave situación que está a sufrir a nosa veciñanza e diferentes sectores da cidade, como a hostelería ou o comercio, o Goberno municipal debe facer todos os esforzos posibles para paliar estes prexuízos que sufren polas medidas de confinamento e feche obrigatorio provocado pola COVID. De momento, as medidas aprobadas polo Goberno municipal son insuficientes. O Goberno debe facer todo o posible para axudar as persoas e as familias santiaguesas que o están a pasar mal, así como os sectores. Non toda a axuda é pouca. Non estamos a propoñer algo novidoso, é algo que xa se aprobou en moitos concellos, moitos deles gobernados polo Partido Socialista, e que creemos que o Goberno municipal debe facer cara ao 2021, non? A Lei de Facendas Locais permite estas bonificacións, en concreto, especifica no seu texto refundido que a determinación da contía das tasas pode ter en conta criterios xenéricos de capacidade económica dos suxeitos obrigados a satisfacelas. Por iso, basándonos neste artigo da Lei de Facendas Locais, propoñemos ao Goberno municipal que modifique as tasas reguladoras do suministro da auga para incluir novas exencións. Actualmente está incorporada unha exención para as unidades familiares que teñen poucos recursos económicos e nos propoñemos que se inclúan dúas máis. Unha para aqueles autónomos, PEMES ou calquera outra persoa usuaria, empresa usuaria de tomas destinadas a usos comerciais ou a hostelería, que se atoparan a súa actividade reducida como mínimo un 20% polas resolucións adoptadas durante o estado de alarma ou as subseguintes disposicións normativas adoptadas tanto polo Goberno central como pola Xunta de Galicia pola crise sanitaria provocada pola COVID-19. Falamos de que viran reducido un 20% a súa actividade seguindo os mesmos criterios que o Goberno municipal utilizou para a aprobación das bases que acaba de publicar das axudas á hostelería e ao comercio, no que tamén incorporan que sexa un 20% o que viron reducida a súa capacidade. Propoñemos, por tanto, unha exención no recibo da auga para estas empresas afectadas e, por outro lado, tamén unha exención no recibo da auga para as persoas que se viron afectadas por un expediente de regulación de emprego motivado tamén por esta pandemia. Como dicía antes, non é algo novidoso, é algo que se fixeron en moitos concellos de Galicia e que esperamos que o Goberno o implemente para os recibos do ano 2021. Por outra banda, solicitamos ao Goberno municipal que devolva os recibos de recollida de liso cobrados. Como sabedes, o Goberno deixou de cobrar unha parte do recibo do liso, a parte variable, pero seguiu cobrando a tasa fixa, a diferencia da maior parte dos concellos galegos que suprimiron totalmente o recibo. De feito, a propia Lei de Facendas Locais di que cando por causas non imputables ao suxeito pasivo o servizo público non se preste, o desenvolva procederá a devolución do importe correspondente. Isto non aconteceu en Santiago, o Goberno municipal só devolveu unha parte do recibo e moitos empresarios, hosteleiros,
vironse pois obrigados a pagar parte do recibo cando o servizo non se estaba prestando porque eles tiñan o seu local, o seu establecemento fechado, estaban obrigados a fechar. E co servizo sen prestar, pois o recibo foi cobrado igualmente. Como dicía antes, a diferencia de moitos concellos, por exemplo, sen ir moi longe, o Concello de Vigo devolveu íntegramente o recibo xa desde o principio do estado de alarma. Deixou de cobralo e devolveu o que cobrara ata ese momento. Así que lle solicitamos ao Goberno municipal que devolva íntegramente o recibo cobrado de recollida de lixo e que non o cobre nos seguintes, no caso de haber, nos seguintes feches obrigados dos locais que se vexan obrigados a fechar, que non que deixe de cobrar o recibo do lixo en adiante. Eu creo que o Goberno municipal está a actuar de forma pasiva, de forma insuficiente, que dificilmente un empresario pode entender que lle digan que quere axudar o sector e ao mesmo tempo se lle estean xirando recibos municipais por servizos que non tiveron. Entón, o que lle pedimos ao señor Bugallo é que faga todo o posible para axudar os sectores máis damnificados pola crise. Quedan moitas cuestións que se poden facer, unha delas a compensación a través das tasas municipais onde ten a competencia municipal. Acabamos de enterarnos onte mesmo que Santiago pois dá un paso atrás na desescalada, veñen tempos difíciles e creo que o Goberno municipal pois debe estar á altura. Máis nada. Algunha pregunta? Sí.